sempre, paso a darlles conta dos asuntos máis importantes que tratamos e acordamos. O primeiro, a proposta da Consellería de Emprego, dentro das sucesivas edicións que se teñen lanzado da Xunta de Galicia respecto ao bono activa comercio para permitir descontos nos comercios galegos e, sobre todo, mobilizar máis vendas. Levamos dende ano 2021 con estas convocatorias 110 millóns en vendas imputables directamente a estas convocatorias do bono comercio. Continuamos con estas convocatorias, xa fixemos unha neste ano 2025 no mes de xuño, 11 millóns mobilizados en compras con esta edición xa pechada e queremos pechar o ano, e máis vendo estas datas que veñen agora e máis vendo as dificultades, sobre todo nos comercios téxtiles, por exemplo, pola climatoloxía, para estimular as vendas en xeral de cara tamén á campaña do Nadal. Hoxe acordamos convocar unha nova edición dos bonos Activa Comercio por 2,5 millóns de euros para mobilizar un mínimo de 8,5 millóns de euros en vendas en establecementos de proximidade do comercio galego. Como decía, 2,5 millóns de euros. En total serán 5 os que, coa convocatoria anterior, os que teñamos adicado neste ano os bonos Activa Comercio e descontos de ata 30 euros por beneficiario. E, como sempre, os bonos estarán activos ata esgotarse. Perdón, estaba vendo. A convocatoria vai a facer a partir do 5 de novembro e os comercios que xa participaron na edición de xuño, no lanzamento de xuño, pois non terán que volver a inscribirse, os que desexen facelo por primeira vez e que terán que facelo, e a partir do 5 de novembro poderán empezar a, como digo, descargarse estes bonos Activa Comercio. Cambio de acordo a proposta da Consellería de Cultura e dentro da colaboración que a Xunta de Galicia fai co cinema galego, especialmente con aquelas producións máis senlleiras ou que acadan máis éxito, acordamos seguir colaborando coa película na promoción internacional. A colaboración vai ser para a promoción internacional da exitosa película Xirad de Oliver Laxe, que, como saben, está agora mesmo en plena carreira, en plena competencia cara aos Óscars. Xa destináramos 260.000 euros para colaborar na produción da película e agora o que acordamos hoxe foi destinar outros 50.000, pois eso, para colaborar na promoción na que agora mesmo está metido o seu director e todo o equipo de cara aos Óscar. É a primeira vez que un director galego é seleccionado para representar a España nos Óscars de Hollywood e, polo tanto, esta, creo que magnífica mostra do magnífico momento tamén que está vivindo o audiovisual galego ten que verse acompañado con un apoio adicional da Xunta de Galicia. Estes 50.000 euros van destinados a axudar a produtora a ter máis presencia en festivais, actos de industria, encontros coa crítica, todo elo de cara a conseguir, como saben, no mes de xaneiro, que era a lista definitiva dos que competirán polos Óscar, cando menos conseguir entrar nesa lista, e para iso esta labor de promoción a que a Xunta de Galicia colaborará con 50.000 euros. Cambio de acordo de Consellería. Seguimos esta proposta da Consellería de Vivenda e Infraestructuras na súa faceta de infraestructuras. Continuamos coa construción de sendas pionils en diversos concellos galegos. Hoxe acordamos someter a información pública o proxecto para un novo tramo de senda pionil na estrada Pontevedra 313, no concello de Marín, concretamente. O investimento serán 712.000 euros, 900 metros de longitude entre as zonas de Cadro e Cadrelo. Xa había unha senda pionil executada, o que facemos é darlle continuidade en casi 1 kilómetro máis. Agora sometemos información pública, empezamos co procedimento, coa intención de que, antes de que remate o primeiro semestre do ano que ven, xa estea definitivamente aprobado o proxecto e podamos licitalo de xeito inmediato. A previsión de execución desta senda de casi 1 kilómetro serían 12 meses. Cambio de acordo de Consellería. Seguimos apoiando as entidades sociais, especialmente aqueles que aglutinan máis persoas, máis colectivos baixo o seu ámbito de acción. E sen ninguna dúbida, co GAMI, en pouco tempo celebramos
O seu aniversario é das que aglutina a máis entidades e a máis persoas asociadas, máis de 60 entidades dentro de Kogami e máis de 130.000 persoas asociadas. Por lo tanto, acordamos seguir colaborando con eles. Perdón, xa fixéramos unha primeira colaboración a finais do ano pasado, 800.000 euros para melloras na cuberta e na fachada súa nova sede e agora engadimos outros 550.000 euros. Total, a colaboración sería 1,3 millóns de euros para rematar as obras da nova sede que Kogami está facendo en Santiago. Neste caso, estes algo máis de medio millón de euros serían para rematar traballos de fontanería, climatización, iluminación, todo o necesario para remate definitivo da sede de Kogami. Cambio de acordo, a proposta da Consellería de Medio Ambiente, tomamos unha decisión, creo que importante e o que lle corresponde facer a Xunta de Galicia nestes momentos. Temos denunciado, como saben, a inacción do Goberno Central cara á solicitude que tiña que ter feito nos proxectos que se podían acoller o Fondo Social polo Clima que está promovendo a Unión Europea. O Fondo Social polo Clima para toda a Unión Europea tiña e ten 86.700 millóns de euros para proxectos que deben executarse entre o ano que ven, o vindeiro ano 2026 e o ano 2032. A España, o conxunto das comunidades autónomas, lle corresponderían 9.000 millóns de euros. Había un prazo para pedilos conxuntamente, que consistía en ir xuntando os diferentes proxectos presentados polas comunidades autónomas e os que presentara o propio Goberno Central, e optar a estes 9.000 millóns de euros. Todo isto iba englobado dentro dun plan social que, xa digo, contiña os diferentes proxectos. O prazo para facelo remataba o 30 de xuño, rematou xa, e o Goberno Central, o Goberno de España, como temos denunciado en diferentes ocasións, non presentou dentro do plazo este plan social. Por lo tanto, isto tradúcese en que poden perderse ata 6.800 millóns de euros. O conxunto era 9.000, había unha parte de cofinanciación dos que presentaban os proxectos e os outros 6.800, 75%, aportados pola Unión Europea. Galicia seleccionou os proxectos, cumpriu dende o primeiro momento, enviounos en prazo ao Goberno Central para que pudera compoñer o plan social xunto con outras aportacións. Incluso pideuse escoitada, nunca recibimos ninguna resposta e vimos finalmente como eses proxectos que enviamos non eran integrados en ningún plan social porque ningún plan social se presentou. Por lo tanto, hoxe o que decidimos é trasladarlle directamente á Unión Europea os proxectos galegos que optan o Fondo Social polo Clima, dado que non foron trasladados dentro do marco sinalado. Falamos de máis de 60 proxectos por un importe de casi 2.000 millóns de euros. Por darles un exemplo, destes 2.000 millóns de euros que compoñen o total dos proxectos, lóxicamente, non todos serían seleccionados, pero esperamos que unha parte importante deste 2.000 que presentamos, 1.460, casi 1.500 millóns de euros, irían destinados a proxectos que teñen que ver coa construción ou rehabilitación de vivendas en Galicia dende un enfoque de eficiencia e sostibilidade. Por tanto, é unha enorme oportunidade que non foi aproveitada polo Goberno Central e imos intentar que con este envío directo e as explicacións subseguintes, cando menos poida dar a posibilidade de que Galicia opte a estes cartos que, insisto, iban destinados a España e non foron pedidos polo noso Goberno. Outro acordo dentro da área de medio ambiente, isto ten que ver co tratamento de agua, abastecemento e, sobre todo, saneamento, e ven de unha das disposicións que estaban contidas na Lei de Mellora da Xestión do Ciclo Integral da Auga, aprobada hai 3 anos, no 2022, que tiña unha disposición que determinada obliga de crear un rexistro do que se chamaba na lei aglomeracións urbanas. Que son as aglomeracións urbanas? Pois son conxuntos de núcleos urbanos ou industriais que pola súa proximidade ou pola identidade na actividade, porque fan unha actividade común, serán augas residuais dunhas características parecidas que teñen e poden e teñen que ser recollidas e tratadas de xeito conxunto. Isto é o que é unha aglomeración urbana e, además, o feito de delimitalas permite tamén
coñecer en detalle as infraestructuras hidráulicas que hai en cada zona, en que estado están, se están preparadas para atender o que demandan estas aglomeracións urbanas. E, polo tanto, o que fixemos hoxe, insisto, a beiro desta disposición da Lei do ano 22, é darlle o visto e prace o primeiro rexistro de aglomeracións urbanas de Galicia para facer unha radiografía da situación das redes de saneamento na nosa comunidade. Galicia vai ser a primeira comunidade autónoma que conte cunha ferramenta deste tipo, que vai permitir mellorar a planificación das actuacións que haya que facer e as melloras nesas actuacións á vista desta nova figura. Ademais, con isto estamos cumprindo cos obxectivos e exixencias da Unión Europea nesta materia. Imos poder dicir que aglomeracións teñen unha depuradora que xa lles está servindo de abondo, onde habería que facer ampliacións, incluso unha nova depuradora. Se están cumprindo os niveles axeitados de depuración en función da poboación, das zonas onde están, do tipo de material que se produce de xeito industrial. Este novo rexistro, que se dimos o visto bo, ven dun traballo previo que permitiu identificar ou se valida lle dá plena potencia, plena validez a este rexistro. Decía, este traballo previo identificou 471 aglomeracións urbanas en Galicia a efectos de saneamento e depuración. 177 na provincia da Coruña, 100 en Pontevedra, 70 en Lugo e 124 en Ourense. Cambio de consellería, sector primario, acordos da Consellería de Medio Rural. Hoxe tomamos un acordo que ven derivado da baixada de vendas que se está a producir nos últimos anos no sector do viño tinto, que está provocando acumulacións de stocks nas adegas e que os adegueiros, as DOs, acuden á Xunta de Galicia para, dun xeito conxuntural, poder atopar unha solución. A Comisión Europea, de xeito excepcional e previa autorización da Comisión Europea, pode permitir, insisto, de xeito excepcional e puntual, a chamada destilación en crise. É dicir, que permitir que os produtores afectados por esta acumulación de stocks polas baixas vendas poidan acceder á destilación deste viño para convertelo en alcohol de uso industrial. Pois ben, a Comisión Europea, previa petición, autorizou esta destilación en crise, de xeito que, logo desta autorización, o que hoxe acordamos é convocar axudas para a destilación voluntaria de viño das que poderán beneficiarse adegas das DEOs do Ribeiro e de Monterrey para o viño tinto, 660.000 euros, é dicir, os adegueiros recibirán entre 66 céntimos e 1 euro por cada litro destilado. Xa levamos esta medida no 2024, na Ribeira Sacra, neste caso, afectou a 15 adegas, foron 350.000 euros e, insisto, isto é unha medida excepcional, conxuntural, que ten que estar previamente autorizada pola Comisión Europea e que o desexable é non ter que adoptala, se pode ser ninguna vez máis, e, dende logo, non de xeito regular. Entendemos que estas dúas veces a necesidade de excepcionalidade así o aconsellaba, pero non pode en ningún caso ni se vai convertir nunha medida, ninguna práctica estructural. Sigo no sector primario. A proposta tamén da Consellería de Medio Rural, hoxe aprobamos a declarar como proxecto de interese autonómico, como PIA, a ampliación das instalacións que a Casa Grande de Sanceda ten no concello de Mesía. É a primeira medida, o primeiro PIA que aprobamos no sector agroalimentario e vai permitir a Casa Grande de Sanceda triplicar o tamaño das súas instalacións. Van ampliar a fábrica de iogures, van construir unha planta para transformar os surros en biogás, unha planta de biometano, e tamén habilitar aulas de natureza para actividades escolares. En total, as obras de ampliación amparadas por este proxecto de interés autonómico, esta declaración de PIA, van supoñer 8 millóns de euros de investimento. Bueno, a Casa Grande de Sanceda é coñecida, creo que por todos, ou por inmensa maioría dos galegos, é un referente na produción ecolóxica. Produce un 4,4 millóns de litros de leite ecolóxico o ano, é o maior produtor deste tipo en Galicia e un dos maiores en Europa. Agora, con esta ampliación, consolida toda a súa actividade e sigue sendo un referente na agricultura e na política agroalimentaria ecolóxica.
Cambio de acordo, a proposta da Consellería de Economía, os aprobamos dentro das actuacións que estamos levando para cumprir o noso compromiso de poñer a disposición do tecido industrial galego máis chan industrial ali onde realmente é demandado. Os aprobamos licitar as obras de urbanización da cuarta fase do Parque Empresarial Lalín 2000, no Concello de Lalín, que ten como objetivo ampliar en casi un 60% a superficie do polígono. Un investimento importante, 22,5 millóns de euros, para habilitar 42 novas parcelas e dar resposta á demanda alta de empresas da comarca do Deza que agora mesmo non contan con terreos baleiros neste parque para instalarse. A previsión é que, con estes trámites que os aprobamos, e os subseguintes, a principios do ano 2028, esta ampliación, é dicir, a disposición das parcelas polos que os demanden, se xa unha realidade. Insisto, principios do ano 2028. Cambio de acordo, a proposta da Consellería de Vivenda e dentro dos acordos que recurrentemente veñen este Consello para cumprir o obxectivo de duplicar o parque público de vivendas, hoxe autorizamos unha nova actuación, neste caso, licitar xa as obras, construción de obras, para 48 novas vivendas no polígono de Valdecorvos, no barrio de Valdecorvos, en Pontevedra, que é a zona onde, neste Concello, a Xunta de Galicia está concentrando a maior parte dos seus esforzos en construción de vivenda pública. Estas 48 vivendas supoñen un investimento de 7,8 millóns de euros, prazo de execución dende que se asudiquen de 18 meses, e isto supón xa 300, con estas que os acordamos, 300 novas vivendas protegidas na cidade de Pontevedra nestes últimos 2 anos. Algunhas empezaron, foi dos concellos onde antes empezou, hai unha estreita colaboración, onde antes empezamos estas promocións, de xeito que xa antes de que remate o vindeiro ano, antes de que remate o ano 2026, se non hai imprevistos, faremos entrega das, ou rematarán, as 74 primeiras vivendas no barrio de Valdecorvos, que son parte desas 300 as que antes me refería. E, ademais da colaboración que estamos facendo para promover a promoción público-privada. A intención é, no ámbito de San Mauro, en Pontevedra tamén, facilitar solo para construir ata 2.000 vivendas en público-privada, en sistema de promoción público-privada, desas 2.000, o 80% terán que ter algún tipo de protección social. Cambio de acordo, a proposta da Consellería de Política Social, e dándolle continuidade ao que xa anunciábamos o venres, como saben, a Fundación Amancio Ortega fixo entrega á Xunta de Galicia da quinta residencia que pon a disposición. Antes foron as de Santiago, Lugo e Pontevedra, que xa están en funcionamento, e a de Coruña, que empezará a funcionar finais deste ano, principios do ano que ven, e o venres foinos entregada esta residencia pública para 120 usuarios en Ferrol, no barrio do Bertón. E o que fixemos, xa anunciábamos o venres, o que fixemos hoxe no Consello da Xunta de Galicia é autorizar o inicio da licitación para a xestión desta residencia que, como decía, a FAO, a Fundación Amancio Ortega, construiu e equipou en Ferrol. 120 persoas. En principio, o contrato vai ter unha duración de 2 anos, pódese prorrogar ata os 5, e o orzamento base esta licitación serán 6,3 millóns de euros. E a previsión é que, durante o primeiro trimestre do ano que ven, tamén esa residencia poida estar en funcionamento. A proposta da Consellería de Política Social, tamén, outro acordo a proposta desta Consellería, autorizamos a firma dun convenio para recibir algo máis de 52 millóns de euros procedentes do Goberno Central dentro da aportación que lle corresponde facer o sistema de dependencia galego. Técnicamente, o nome é nivel acordado, unha cantidade en función das persoas que van entrando no sistema de protección. Estos son 52 millóns de euros. Sería parte do financiamento que se vai adicar ao sistema de dependencia en Galicia, en total 844 millóns de euros. A día de hoxe superamos os 90.000 dependentes atendidos. Era o obxectivo que teñamos cando remataron o ano 2025 e a finais do mes de outubro chegamos con 2 meses de antelación
a ese número que tiñamos fixado como cantidade para 12 meses, en gran parte gracias ao plan de choque que agora corre o risco certo de paralización logo do recurso presentado ante o Constitucional polo Goberno Central. Por lo tanto, a Xunta está cumplindo, o Goberno Central non só non está cumplindo, porque estes 52 millóns de euros, ni moito menos, sumadas outras aportacións, chegan ao 50% que tiña que aportar. Ao mesmo tempo, pois, presenta este recurso para nós incomprensible que pode supoñer a paralización do plan de choque que introduciu a máis de 10.000 persoas a maiores neste ano, que xa están no sistema de protección e que fan cumprir o obxectivo incluso 2 meses antes do que estaba fixado. O desequilibrio acumulado, se non hai un ingreso co que non contamos, o galla que se produzca nestas datas, a finais de 2026, sería de casi 3.000 millóns de euros das cantidades adevedadas dese 50% que se vai acumulando cada ano que non se ingresan. Estes 52 forman parte, por lo tanto, damos conta deles, pero ni moito menos chegan ao nivel ás cantidades que por lei terían que aportar. Cambio de acordo e de Consellería, Consellería de Facenda, dentro das súas competencias respecto da Axencia Galega de Novas Tecnoloxías, a proposta desta Consellería demoslle o visto e prace a un plan que vai permitir que os trámites administrativos que son máis frecuentemente utilizados polos administrados frente á Xunta poidan realizarse totalmente ou, polo menos, na súa meirande parte, de xeito digital. En definitiva, seguimos avanzando no proceso de digitalización dos trámites burocráticos que impulsa a Xunta de Galicia. É un plan con horizonte 2027, é dicir, serían 2 anos, 26 e 27, vanse destinar pois casi 10 millóns de euros, 9,8 millóns de euros, e o que pretende seguir introducindo, xa escomenzamos, pero ahora pisaremos o acelerador, a inteligencia artificial para facilitar e facer máis eficaces todos estes trámites, reducir o seu tempo, reducir incluso os trámites, por suposto, xa non aportar ninguna documentación que sobre en poder da Xunta de Galicia por outro trámite, aínda que sea diferente, reforzar a tramitación especialmente dirixidos a certos colectivos que a toda hora tiñan que solicitar que se produciran renovacións que a partir de ahora ou prórrogas vanse producir de xeito automático, especialmente todo o que ten que ver co carnés ou licencias que teñen un prazo temporal. Imos impulsar que cada vez máis trámites se poidan facer polo móvil, polo móvil, basicamente, que é o que máis se está utilizando para facer estes trámites, e o obxectivo é que pasar da cifra actual, que nos amosa que aproximadamente un 23%, non chega a cuarta parte, dos procedementos administrativos teñen o maior nivel de digitalización, é dicir, que son prácticamente, desde que comenzan hasta que rematan, totalmente digitais. Un de cada 4 proxectos que se leva coa Xunta de Galicia se pode facer de xeito digital absolutamente. Queremos, nestes 2 anos, e logo deste plan, duplicar esta cifra e chegar ao 50%, cando menos que a metade dos procedementos que os administrados teñen coa Xunta de Galicia sexan 100% digitais. E, respecto aos procedementos e os trámites máis demandados, que son aqueles que teñen, cando menos, 100 solicitudes ou máis ao ano, esta digitalización acade o 100% do proceso. Penúltimos acordos en materia de sanidade, un ten que ver tamén coa digitalización que impulsamos no eido sanitario, tomamos un acordo que ten que ver con seguir impulsando a chamada educación en saúde por vías digitais, que é poñer a disposición da cidadanía contidos que elaboran profesionais do Servicio Galego de Saúde sobre cuestións de saúde. Por exemplo, guías sobre o que hai que facer antes dunha operación ou antes de someterse a diferentes probas. Galicia, o Servicio Galego de Saúde, leva meses traballando nun proxecto a nivel europeo para promover a educación en saúde e hoxe o que acordamos dentro deste proxecto é poñer en marcha un sistema para que o persoal sanitario do Sergas poida prescribir, por así decirlo, contidos de educación en saúde aos pacientes, introducíndos a través do seu historial clínico, é dicir, contidos personalizados en función das súas necesidades. E, por tanto, os pacientes recibirán unha alerta na app Saúde cun enlace a un documento que poderán ler no seu móvil, no seu ordenador, e que ten que ver cunha situación específica dese paciente. E o outro acordo tamén relacionado con sanidade e coas novas tecnoloxías ten que ver co interese perfectamente entendible
que ten a Xunta de Galicia, o Servicio Galego de Saúde, en preservar os datos e a confidencialidade, os datos médicos, a confidencialidade e o dereito a intimidade dos pacientes respecto, xa digo, dos datos e das historias clínicas que teñen o Servicio Galego de Saúde. Por lo tanto, se demoslle o visto e prace a poñer en marcha unha nova ferramenta de ciberseguridade baseada en inteligencia artificial para seguir insistindo en todo o que sexa necesario para evitar accesos non autorizados aos datos clínicos dos pacientes. Son 925.000 euros o custe desta nova ferramenta, e xa digo, vai dirixida a proteger e garantir a confidencialidade das historias clínicas, todo o que ten que ver coas prescripcións que se fan a través da receita electrónica. O que vai facer este sistema é monitorizar en tempo real todos os intentos de acceso sospeitosos que pode haber aos programas do Sergas e calquera anomalía, e, por lo tanto, para detectala, chegar a quen está intentando acceder de xeito presuntamente ilexítimo e poder impedila. E o último acordo, que explicará máis polo miúdo o Consello de Educación, ten que ver coa posición punteira, amosada a través de diferentes acordos que veñen neste Consello, que Galicia está cadando en materia de I+D. Estamos a convertirnos, además, nunha referencia de I+D en sectores estratégicos, a inteligencia artificial, a computación cuántica, a biotecnoloxía, e queremos seguir por aí. Imos ser unha das únicas imos ser un dos únicos 6 territorios, que acollan unha fábrica de inteligencia artificial, 6 en toda Europa, e unha delas vai estar en Galicia, e isto, ademais, vai acompañado de un incremento que levamos verificando en diferentes orzamentos en materias de I+D. Todo isto ten que ir acompañado cun marco normativo axeitado que dea facilidades para seguir con este proceso. A actual normativa, que ten que ver con algo tan cambiante, tan dinámico, tan evolutivo como o I+D, data do ano 2013. Por lo tanto, o que acordamos foi iniciar a tramitación da nova Lei de Ciencia e Innovación de Galicia, que vai facilitar o desenvolvemento do noso I+D e adaptar a normativa actual o reto do sector e facilitar que esta normativa estea pensada nunha evolución que nos últimos anos foi vertixinosa e ten que ser moito máis nos anos vindeiros. Por lo tanto, poñeremos o foco nesta normativa na atracción do talento, na transferencia do coñecemento e na promoción do I+D tamén nas empresas. Pero para explicarlo máis polo miúdo, doi a palabra ao conselleiro. Bueno, moitas gracias, presidente. Vimos de autorizar no Consello da Xunta pois o inicio do trámite da nova Lei de Ciencia e Innovación de Galicia, como ben dixo o presidente. É o primeiro paso para deseñar o camiño a seguir da nosa, nos gusta denominada I+G+I, que aspiramos poida entrar en vigor no ano 27. Como xa saben vostedes, a investigación e a innovación teñen experimentado un importante crecemento nos últimos anos, polo que precisan dun marco normativo acorde a este crecemento e que dé resposta aos cambios globais que se teñen experimentado neste ámbito, cambios que son moitos, moi rápidos e profundos. Partimos dun bo marco normativo, un marco normativo que aprobamos no ano 2013, que nos permitiu avanzar ata a situación actual. Pero identificamos que para seguir medrando e acompañar o gran momento da nosa I+D+I, compre actualizar esta lei, unha lei que dá soporte a unha aposta estratégica que estamos a facer dentro do Goberno. Esta aposta decidida identifícase en indicadores como a presentación fai moi pouco tempo do Plan de Investigación e Innovación 25-27 con máis de 1.310 millóns ou os orzamentos deste ano, do ano 26, onde a función innovación medrou un 9%. Dende o ano 13 ata hoxe, o contexto ten cambiado e avanzado con intensidade. Só uns datos. Galicia é a comunidade que máis incrementou o orzamento en I+D segundo as últimas estatísticas. Temos un aumento do 28% que prácticamente duplica a suba do conxunto do Estado. Pasamos de ter un peso no conxunto de España dun 3,6 no ano 2013 a un 5,4 no ano 2023.
Contamos con máis de 14.000 profesionais dedicados a este sector, a cifra máis alta da historia, prácticamente un 50% máis que no ano 10, un 48% máis que no ano 10, cando había 10.800 profesionais. Contamos, ademais, con accións e investimentos de alto impacto. A ampliación do CESGA, 56 millóns de euros, comenzaron xa as obras. A Fábrica Europea de Inteligencia Artificial, 82 millóns de euros que recibimos a boa nova fai moi poucos días. A Fundación Gartia, que comenzará a funcionar no ano 26 coa primeira convocatoria, ou a potenciación da rede CIGUS de Centro de Investigación Universitaria de Excelencia. Por que facemos esta lei? Vemos que o escenario en Galicia cambiou en positivo de xeito moi rápido nos últimos anos. En parte, gracias ás políticas públicas impulsadas na Xunta de Galicia, pero, sobre todo, ao bo facer profesional, universitario, empresarial de todo o ecosistema. A nivel normativo, a lei que vamos a comenzar a traballar supón evolucionar a lei galega do ano 13 e adaptarnos tamén aos cambios que ten introducido no ano 22 a Lei Estatal de Galicia, adaptando esta lei ás necesidades e ás características de Galicia. A escala global, o escenario internacional ten cambiado tamén moi rápido cun desenvolvemento tecnolóxico que cada vez é máis rápido, pero que cada vez tamén ten unha maior conciencia na importancia da sustentabilidade dende o punto de vista ambiental. A ciencia e a innovación compiten a escala internacional e debemos ter-o presente nos nosos marcos regulatorios. Outro porqué é facer fronte aos desafíos de futuro e adaptar as bases da nosa política científica a ámbitos como é a gobernanza, a transferencia, o persoal ou facer a ciencia atractiva polo investimento privado. Queremos deseñar a Galicia do futuro, a Galicia da ciencia, a Galicia do coñecemento, e creo que temos alicerces sólidos para que a I+D+I contribúa cada vez máis á Galicia calidade que estamos construindo entre todos. Unha Galicia calidade onde a ciencia e a innovación deben ter un papel fundamental, porque somos conscientes de que a sociedade e a economía do futuro será, en parte, a sociedade do coñecemento e tamén a sociedade da ciencia. Para que facemos esta lei? A nova lei regulará aspectos moi relevantes para seguir mellorando e incidir en algúns campos que paso a detallar a continuación. Primeiro, a especialización. A que debemos facer para apostar pola planificación e a coordinación do sistema galego, con boas estructuras de gobernanza e xestión e claramente enfocada a áreas estratégicas na que somos especialmente bons para competir. En segundo lugar, o financiamento, para deseñar e garantir un financiamento estable e plurianual, onde o esforzo inversor da administración pública debe ir tamén acompañado do sector privado, é dicir, facer atractivo a ciencia ao sector privado con incentivos fiscais ou outros instrumentos para captar investimentos privados. En terceiro lugar, recursos humanos, para ordenar e mellorar a carreira investigadora, incorporando de feito o decreto aprobado no ano 24 e tamén con medidas para o retorno do talento con indicadores de avaliación de resultados. Cuarto lugar, transferencia, para impulsar a transferencia efectiva do coñecemento, para favorecer así a creación e o fortalecemento de empresas de base científica, fundamentalmente startups e spin-off, tendo moi en contacto, incrementando o contacto entre a universidade e a empresa, mellorando a alianza entre as mesmas, é dicir, entre a investigación e o mercado. Quinto lugar, infraestructuras científicas, para rentabilizar o aproveitamento das infraestructuras científicas e tecnolóxicas, propiciando mecanismos e regulando mecanismos de uso compartido e de xestión coordinada. Sexto, novas tendencias en ciencia, para adaptarnos á configuración de novos modelos de investigación e innovación que fai 12 anos prácticamente non existían, como pode ser a profundización e a presenza que ten actualmente a inteligencia artificial e as diferentes posibilidades que ofrece o proceso de digitalización. Sétimo, difusión territorial, para apostar pola innovación territorial e o apoio ás PEMES,
mellorando o acceso aos fondos de innovación, simplificando e reducindo os trámites burocráticos e priorizando que calquera galego, viva onde viva, poida beneficiarse grazas aos plans locais de I+D+I que aquí se regularán. Octavo, ciencia aberta, para impulsar o que se denomina ciencia aberta, ética e responsable, fomentando aspectos como a divulgación, a educación científica, a participación cidadá e unha maior interacción entre a comunidade científica e a sociedade. Como o faremos? Como vai ser todo o proceso de redacción da lei? Como sempre facemos, contaremos con achegas e suxestións de todos os axentes deste ecosistema. Para coordinado, crearemos unha comisión de redacción da lei que vai estar integrada por diferentes departamentos da Xunta, Facenda, Sanidade, Economía, Industria, porque, como sempre digo, aínda que é desde a Consellería de Ciencia onde se realiza unha actividade de coordinación, esta lei e este programa é un programa de goberno onde participan moitas consellerías e moitas consellerías contribúen ao éxito da investigación e da innovación. Será tamén fundamental a participación da denominada Comisión Interdepartamental de I+D+I. Deste xeito garantizamos a cohesión e a coherencia institucional do que facemos. E, por suposto, terá un papel moi significativo o Consello Asesor de Investigación e Innovación de Galicia, que aprobamos fai moi poucos consellos, que aportará unha visión estratégica á lei. É dicir, será unha lei dialogada e consensuada, froito dunha aposta pola diversidade de voces e tamén pola unidade de acción da Xunta de Galicia. O que hoxe aprobamos no Consello é unha ventá cara ao futuro, é un compromiso do Goberno coa ciencia, con todo o que significa, como un dos motores fundamentais do desenvolvemento futuro de Galicia. A futura lei será clave para acompañar e impulsar o crecemento que está vivindo o conxunto da I+D+I no noso territorio. Un paso máis, un novo paso, neste camiño que debemos facer todos xuntos pensando na Galicia de mañá, na Galicia de futuro, na Galicia calidade que aspiramos a construir tamén dende a ciencia, o coñecemento e o talento. Por a miña parte, nada máis, quedo a disposición das súas preguntas sobre este particular ou sobre o que queiran facer. Se non hai preguntas, moitas gracias. Boas tardes, presidente. Hola. Dúas cuestións. En primeiro lugar, quería pedirlle unha valoración pola dimisión do presidente valenciano Mazón e se considera que chega tarde ou demasiado tarde e que danou a imaxe do Partido Popular. Por outro lado, quería preguntarlle, diversos expertos económicos apuntan a eivas nos presupostos da Xunta e din que son unha autoemenda, sobre todo en materia de vivenda e de incendios. Que lle parece? Gracias. Un momentinho. Sí, respecto á primeira pregunta, respostaba en algunha ocasión a preguntas que vostedes facían sobre esta cuestión. Eu sempre les contestei o mesmo. A decisión de renunciar, dimitir ou non, era unha decisión persoal e o presidente Mazón tomouna e anunciouna esta mañán. Eu, sinceramente, creo que escoitando ademais as súas razóns e estando presente outro día ademais no funeral en Valencia, creo que fixo o correcto e o aceitado. Que pena que non cundo exemplo algúns que teñen moitas responsabilidades sigan actuando tamén na dana con esa soberbia e con facer ver que non vai nada absolutamente con eles. Escudábanse sempre no presidente Mazón. Non sei o que farán a partir de agora, sinceramente.
E respecto a outra pregunta, mire, primeiro, eu sempre digo mesmo, estou encantado de que se poida discutir sobre uns orzamentos que existen, que están presentados un ano máis no Parlamento de Galicia e, por lo tanto, sobre os que se pode opinar, sobre os que se pode ter, lóxicamente, diferentes valoracións. Eu agardo que estes orzamentos sexan aprobados novamente polo Parlamento e o que podo asegurar é que creo que, aparte de cumprir con a nosa responsabilidade, e volvo a poñer en valor o que significa ter orzamentos cada ano, o incumprimento, incluso da Constitución, que é nin tan siquiera presentalos, o que intentamos é respostar ás necesidades de Galicia, que son cambiantes, e ser un goberno dinámico. E, por lo tanto, se nun ano temos que facer unha especial reforzamento de algunha política, priorizándoa sobre calquera outra, pois hai que facela. Non creo que sexa, de todas maneiras, o caso nin da política de vivenda. Levamos, dende o principio desta legislatura, e xa antes mo teñen escoitado, dicindo que ten que ser unha política prioritaria, e creo que amosamos non só nos orzamentos que volven medrar en materia de vivenda, sino en cada luns nos Consellos da Xunta de Galicia, onde sempre temos acordos relacionados con incrementar o parque de vivenda. Respecto á política industrial, aí teño tamén clarísimo que non temos cambiado. Galicia necesita proxectos que aproveiten as nosas propias posibilidades e que pechen aquí ciclos productivos basándose nos nosos recursos naturais, sempre cando, por suposto, cumpran a lei. Eso é o condicionante básico. E, polo tanto, volvo a decir algo que me escoitaron moitas veces. A política industrial da Xunta de Galicia seguirá consistindo en impulsar aqueles proxectos que consideramos de futuro e que acrediten que son respetuosos co medio ambiente. Buenas tardes, presidente. Quería conocer también su opinión sobre el otro gran tema de actualidad nacional, quizás, que es el juicio al fiscal general del Estado, Álvaro García Ortiz. Quería saber un poco su valoración, su visión general sobre el tema y también qué opina de que la Abogacía del Estado haya pedido ahora la nulidad de la investigación por considerarla injusta y, en teoría, también haberle puesto en una situación de indefensión. Muchas gracias. Sí, bueno, é certo que, como vostede decía, é outra gran noticia do día, eclipsada pola actualidade máis rabiosa ou máis inesperada, polo menos na data da dimisión do presidente Mazón, pero creo que isto é algo que non nos pode deixar de perder o foco sobre a situación absolutamente inédita e, na miña opinión, absolutamente inadmisible de que un fiscal xeral en exercicio se sente nun banquillo con todas as circunstancias que isto supón. E con todos os antecedentes que coñecemos sobre este caso. Creo que é un momento de deixar actuar os xuíces que algúns se están encargando de cuestionalos, parece ser que de xeito preventivo, por si non lles gustara o que despois volven decir. Son os que sempre cuestionan a actitud dos xuíces e opinan deles según lles gusten ou non lles gusten as sentencias. Non vou facer eso, creo que é un momento de que os xuíces que a xustiza que decidiu procesar a todo un fiscal xeral do Estado en exercicio, que decidiu sentarse no banquillo sin dimitir, que falen de todo isto, e eu agardo, de verdade, que todas as institucións do Estado, especialmente aquelas que representan os máis altos estamentos xurídicos e de garantía da legalidade, estean á altura e entendan que non poden actuar a outras órdenes nin con outras instruccións que as da propio ordenamento xurídico e as da propia lei. Agardo que todos estean á altura e que despois a xustiza decida respecto a unha situación, na miña opinión, que non se tiña que ter producido. É inadmisible e non pasa en ningún outro sitio de Europa, non se entende que un fiscal xeral do Estado en exercicio e sin renunciar estea sentado nun banquillo por acusacións tan graves. Bos días. Tamén sobre os orzamentos. Na Lei de Acompañamento, o Consello de Transparencia de Galicia deixa de estar adscrito á Valedora do Pobo e pasa a estalo no Consello Consultivo. Pero non hai ninguna explicación de motivos na modificación legal. Por que ese cambio? E tamén na Lei de Acompañamento múdase a normativa das medallas de Galicia para podelas outorgar sen ningún expediente de valoración de mérito. Perdón, a segunda. Sí, tamén na Lei de Acompañamento múdase a normativa das medallas de Galicia para podelas outorgar sen elaborar ningún expediente de valoración de méritos das persoas galardoadas. Teme a Xunta que a medalla a Princesa Leonor poida ser anulada por outorgalas en ese expediente previo de valoración de méritos. Gracias. Sí, respecto á primeira pregunta, mire, razóns de operatividade
respetando, en todo caso, as garantías do ordenamento xurídico. Creo que ninguén pode poñer en dúbida que recaiga nunha institución ou noutra, neste caso no Consello Consultivo, que se engaden novas funcións, eso non vai en detrimento, sino moito menos de garantir a plena observancia do ordenamento xurídico e dun funcionamento axeitado. Por lo tanto, é unha decisión por mudar a operatividade, pero sempre pensando que a garantía do ordenamento xurídico vai estar plenamente garantida en todo caso. E respecto á segunda pregunta, non, eu creo que a concesión das medallas ten unha parte importante de valoración máis alá de criterios xurídicos que, en caso, non poden ser ignorados, pero creo que non é o fundamental. Simplemente entendemos máis axeitado este novo mecanismo e non ten ninguna outra implicación nin ten nada que ver con ningunha decisión concreta que tomáramos no pasado ou podamos tomar no futuro. Bos días, presidente. Queria preguntar pola decisión do Tribunal Supremo de xulgar ao exministro ex número 2 do Partido Socialista, José Luis Ábalos, o empresario Víctor de Aldama e a Coldo García polas presuntas irregularidades na compra de mascarillas durante a pandemia. Gracias. Sí, bueno, acaba esta mañán, parece que saltaba esa noticia. Eu creo que non pode sorprender absolutamente a ninguén. Con todo o que coñecimos, estamos coñecendo, e supoño que o que nos queda por coñecer parece absolutamente lóxico que, cando menos, exista ese procesamento. Entendo os nerviosismos, se os non me consta, non o sei, non podo aseguralo, non podo asegurar que non sucederá, que lle escoitamos o presidente do Goberno outro día na Comisión do Senado. Boa tarde, presidente. Dúas cuestións. A primeira é sobre a decisión de Finsa de abandonar o clúster da Madeira. Alegan ou apuntan a que este organismo mostrou o seu apoio á decisión que eles entenden de Finsa que abre a porta ao eucalipto en novas zonas hasta ahora dedicadas ao piñeiro, non? E que se recollía na lei de acompañamento da Xunta. Entón, a cuestión é como valora vostede esta decisión, se entende que pode ser unha especie de emenda ou crítica a esa decisión da Xunta adoptada respecto á moratoria do eucalipto. E a segunda cuestión é respecto ás críticas de algúns concellos da comarca de Valdeorras que din que desde os incendios levaban pedindo que se actuase para evitar que coa chegada das chuvias pudieran ter problemas ca cinza. Entón, chegaron as chuvias, din que tuveron eses problemas e lamentan un pouco eses concellos que desde a Xunta non se tivese actuado como pedían. Como valora eso? Grazas. Respecto á primeira pregunta, unha decisión que toma unha empresa pode facer as valoracións que estime oportunas. Eu era plenamente consciente, creo que o teño dito públicamente e tamén en diferentes membros do Goberno, que esta decisión sempre complexa era moi complicado que podera satisfacer 100% a todas as partes, porque hai moitos intereses en xogo. Sinceramente, creo que a decisión que tomamos tivo en xeral unha boa acollida. É certo que está pendente de desenvolvemento, é certo que o mesmo proceso de escoitar a moita xente que fixemos para tomar esta decisión, témolo que observar ahora para desenvolvelo. E eu agardo que isto se siga producindo con independencia de calquera valoración e das decisións que alguén tome en función desas valoracións. Eu estuve outro día nun certamen da Fundación Alume, con directivos de Finsa, que, sinceramente, vinos comprometidos con esta nova etapa, exixentes, vixiantes, pero pensando que podía ser unha solución axeitada. A partir de aí, decisións que se tome de pertenza ou non pertenza a diferentes organismos son alleos unha decisión da Xunta de Galicia que se tomou, insisto, pensando que era a mellor, entendendo que non pode contentar ao 100% a todo o mundo. Respecto á segunda pregunta, creo que temos escoitado moitas veces. Creo que, dende o principio, nos dixemos, primeiro, na época, no momento máis complicado dos lumes, conseguir extinguilos canto antes. Segundo, arbitrar as axudas e estar no proceso de recuperación dos terreos e das superficies ardidas e previr as súas consecuencias. Sinceramente, creo que estamos facendo, aproveito unha vez máis a oportunidade para decir que, mentras temos pagado, non o 100%, pero casi, e acabaremos agardo pagando antes de que remate este ano 100% das axudas, as do Goberno siguen sin convocar. E igual que non convocan as axudas, están sendo especialmente lentos en reaccionar aos organismos que dependen do Goberno central para previr os danos. Saben as convocatorias que a Xunta de Galicia fixo respecto a voluntarios, fixo nas zonas onde as concas son da nosa competencia para previr os arrastres e as cinzas. Levamos moito tempo ofrecendo a nosa colaboración ás dúas confederacións hidrográficas, a do Miño e a do Douro,
para que a do Duero para que fagan o mesmo que está facendo a Xunta de Galicia nas da súa competencia. Por suposto, ofrecémonos a axudar, pero eu creo que cada un ten que cumplir coas súas obrigas, e así o temos trasladado os concellos da comarca de Valdeorras, polos que vostede me preguntaba, e así o trasladaremos ás veces que faga falta. Axudaremos e actuaremos, pero cada un ten que cumprir coas súas obrigas. E a Xunta de Galicia, dende logo, está facendo. E lamento que a mesma lentitude observada nas axudas este observando na reacción nas operacións sobre o terreo que tiñan que estar facendo igual que está facendo a Xunta de Galicia. Boa tarde. Volvendo sobre a dimisión de Mazón, queríalle facer 3 preguntas. A primeira é que con esta dimisión, con esta saída, o PP queda en mans de Vox. Quero lle preguntar se lle preocupa a situación na que queda o seu partido non só en Valencia, sino a nivel estatal, condicionado por Santiago Abascal. A segunda pregunta é se considera que Feijóo xestionou ben este asunto, desde a dana ata o día de hoxe. E a terceira é se entende que Mazón non entregue a acta de diputado, que implica que sigue aforado. Grazas. Sí, en mans de Vox, o PP ten unha maioría parlamentaria, é certo que non é maioría absoluta, pero unha maioría parlamentaria nas Cortes Valencianas e, polo tanto, o presidente Mazón apelaba a que a maioría que lle permitiu ser presidente da Generalitat no seu momento para que permitan unha transición e garantir a gobernabilidade e, por certo, non esquezamos o que, na miña opinión, opino desde fora, pero creo que coincido con moitísima xente, sigue sendo máis importante que o proceso de reconstrucción que ni moito menos está rematado e para iso necesita un goberno que siga funcionando e, polo tanto, o que piden é, lóxicamente, poder seguir facer eso posible conformando unha maioría que permita investir novo presidente e novo goberno. Eso cada un pode interpretar o que para mí, dende logo, significa eso nada máis e nada menos. Creo que o presidente Feijóo foi coherente de principio a fin co que dixo e co que logo sucedeu. Hoxe decía que a decisión de Mazón foi a aceitada, a correcta, decía el, creo, e creo que eso concorda con todo o que sostivo e a súa actitude durante todo este tempo. Recordaba o propio presidente Mazón que o presidente Feijóo lle dixera, nada máis producirse a dana, que tiña que pedir esa solicitude de pasar ao nivel 3 e que se equivocou por non facerlle caso. Por lo tanto, creo que o presidente Feijóo estaba dando os consellos e tomando as decisións aceitadas. Había que preguntarse por que o Goberno Central, unha vez máis, o facioso presidente Mazón, por que non lle interesaba e por que preferiu ventilalo con aquelo de que si necesitan ayuda que me la pidan, que creo que acompañará durante toda a súa vida tamén o presidente do Goberno, a Pedro Sánchez. E respecto á terceira pregunta, non entrega a diputado, bueno, parece ser, a verdade é que tampouco tiven moito tempo hoxe mañán de Consello da Xunta para saber os detalles. Non sei se definitivamente foi o que dixo ou que non. En todo caso, volvo a decir que, igual que a dimisión é unha decisión persoal, permanecer ou non como diputado o é tamén, que supoño que aqueles que lle pedían a súa dimisión, no fondo pretendendo que permanecera para seguir poder pedindo a dimisión e tapar as dimisións de outros e outras que non se van producir, agora cambiarán o foco e dirán que o problema é que sigue de diputado e que vai seguir, non o sei, coa intención de seguir tapando a outros que non admiten nin asumen a mínima responsabilidade e, na miña opinión, tamén as teña. Sí, incidindo nesta cuestión, vemos que os acordos non frutificaron en Extremadura, non houve acordo Vox-PP e hai unhas eleccións. Cree vostede que en Valencia debería haber tamén unhas eleccións si non hai ese acordo ou se dilata no tempo, porque unha das cuestións que piden os afectados que isto se resolva canto antes. E logo quería preguntar tamén respecto ao anuncio feito que vai relacionar tamén un pouco co tema da industria forestal de ENCE, de facer un proceso de despido amplo para o ano que ven. Falaba aquí en varios consellos da necesidade da industria forestal, da gran cantidad de traballos que xenera.
Vinculo isto con Altri e estamos vendo que unha das grandes papeleiras de Galicia anuncia despidos colectivos importantes. E despois quería preguntar, relacionado con isto, un informe tamén do Consello de Asesores Científicos da Academia Europea que pon a incidencia en que os incendios non se extinguen, hai que loitalos desde a prevención e que hai unha gran confusión en moitas administracións en Europa de que incide moito en gastar en extinción e non tanto en prevención. Xa sei que vostede me dirá que se aumentaron os orzamentos en prevención, pero quería preguntar porque parte do cardeo este verán era el monte que non estaba limpo, principalmente, incluso no Parque do Invernadero, que é un parque natural, estaba bastantes franxas sin limpar. Quería preguntar sobre esta cuestión da prevención tamén. Gracias. A primeira pregunta, mire, eu non sei se van fructificar ou non. Usted decía, como non van fructificar, se ten que haber eleccións. Esta é unha decisión que toman dende Valencia e, por lo tanto, para min é absolutamente respetable. Decidiron neste momento conformar un novo goberno que poida seguir traballando e por iso pedía ao presidente Mazón o se poder conformar esa maioría que permita a súa elección. Imos ver o que sucede e, en función deso, decidir, que decidan eles, lóxicamente, cales son as accións seguintes. Pero isto é unha decisión que é respetable e, oiga, allá que consigan formar esa maioría, porque, insisto, creo que agora mesmo a reconstrucción é o prioritario, ou sería, na miña opinión. A segunda pregunta. Bueno, sí, efectivamente, se anuncia un ERE por parte de ENCE. Supoño que respostará a un momento conxuntural da súa actividade, pero isto reforza todavía máis o noso interese en que existan industrias que poidan, con independencia de como lle vayan unhas a outras, manter todo ese ritmo de aproveitamento, de creación de riqueza na nosa comunidade. Supoño que os que sempre lles dá igual que haxa ou non haxa postos de traballo, sempre creen que é mellor que haxa industrias que non as haxa, pois estarán felices de que unhas non se poidan instalar e outras pechen. Pero os galegos e galegas que na súa maioría o que queren que haxa traballo, insisto, respetuoso co medio ambiente, entenderán que a función da Xunta de Galicia é intentar que industrias que, se non se instalan aquí, se instalarán noutros sitios e respetan todas as normas, creen riqueza e postos de traballo en Galicia. E respecto á terceira pregunta, unha frase moitas veces repetida, os incendios sí que se extinguen, que hai que extinguilos, é dicir, non se extingue, o que hai que facer é prevención. Non hai que facer prevención e, cando se produce un incendio, facer todo o posible por extinguilo canto antes. Estou de acordo nas dúas cousas e prevención xa estamos facendo. Vostede decía que, eu insisto, pero que é certo, volvimos a aumentar. Decía outro día que imos ser especialmente exixentes aínda máis e colaboradores cos concellos para que as labores de limpeza, que tamén son labores de prevención, ao redor das franxas e dos núcleos de poboación, se fagan dun xeito estricto, se fagan con rigor, e se fagan, que hai casos nos que nin siquiera isto é unha realidade. É o que podemos facer, e seguimos aumentando, ademais, o período de traballo das brigadas para que nestes meses de choiva podan facer tamén labores de prevención. Claro que hai que aumentar e mellorar a prevención, tamén a normativa que introducimos este ano tamén na lei de acompañamento para mellorar os períodos de queimas, posibilidades de desbroce en máis zonas, precisamente incidindo neste labor de prevención. Pero, desgraciadamente, chega un momento en que isto non é dabondo e, cando se producen incendios, tamén hai que ter medios para a extinción. Moi ben, moitas gracias. Unha cuestión máis, presidente. Quería preguntarlle pola reunión dos tres reitores polo tema de medicina da semana pasada. Non houbo avances, parece que a Universidade da Coruña vai a seguir adiante cos seus trámites. Hai unha data do 17, que é o último día para presentar documentación, e vai a seguir adiante. Que lle parece e se cree que debería poñerse a Xunta máis belixerante de cara a ese modelo actual centralizado con Santiago no foco? Gracias. Está por unha banda a autonomía universitaria, e por outro, eu creo que a posición da Xunta de Galicia ninguén pode decir que a descoñece. Pensamos, eu penso tamén sinceramente, que a mellor solución é unha facultade de medicina con esa docencia descentralizada. Está habendo moitas conversas, moitas reunións. Eu
Pido respeto e confianza en que acaden a mellor solución. A mellor solución acabo de expresar cal é e espero que esa sexa finalmente a que se produza posturas ahora mesmo que parecen desde fora que non están tan cercanas. Quero pensar que sí e que haxa unha solución que para mí sería a mellor e probablemente a única. Moi ben, moitas gracias.